Benvidas e benvidos a un novo programa de GZ Música TV. Dentro sumario. No programa de hoxe achegámonos aos concertos de verán da Boa Vila. Alí estivemos cos Diosquete Crew. Continuamos lembrando o surfing de Lérez con Grande Amore. E de sobremesa Filloas, traemos o videoclip Galicia do cantante vigués. Comezamos! Hola, que tal? Benvido, estamos aquí con Jamas, Mou, Socran e Murdoch. Non sei se os dixen ben en orden, pero son Diosquete Crew. Tiñamos moitas ganas de mirarvos porque había tempo que non vos mirábamos en directo dende antes da pandemia e vos voltastes cando outro día que foi a presentación do último EP na Capitol o 27 de maio. Como foi? Contanos aí, Mou, como foi a presentación esa? Foi increíble, a verdad que levamos un mogollón de tempo con esas ganas aí contidas, a xente tamén, notouse un montón desde o minuto un, foi a hostia, levámoslo aínda aquí pa botar hoxe aquí. Sí, porque non sei canto tocastes vos durante a pandemia, non? Tivestes concertos destes de sentados e tal, houbo Diosquete Crew Unplugged, como foi o tema? A verdad que Diosquete Crew na pandemia estivo traballando. Ajá. Na horta, un pouco tamén, bueno, en diversas cousas, non? Prácticamente facendo un exercicio de creación, Ajá. porque decidimos non tocar, porque era un pouco frío, non? Claro. Cara ao público, estar a xente sentada, nós de pé, somos unha banda que temos unha enerxía moi potente. Entón, pois, esperamos a que se calmara un pouco a marejadilla esta, e agora estamos de volta. E agora volvendo, non? Porque aparte tiñades o traballo anterior, non? Porque tedes este último EP, en que ano vivimos, non? En que ano estamos, como é o nome? En que ano estamos? En que ano estamos, pero estaba o ciclo da Serpe que se presentara cando, no 19, fora, 18. Sí, no 19 sacamos disco, xiramos ese verán do 19, claro. E o inverno, chegou febreiro, estábamos tocando e xa se jodeu todo. E houbo que cancelar os bolos dese ano. E o que dicía Felipe, tiñamos aí algúns bolos nese verán e decidimos non tocar, porque non... Sí. Non, pois eso, non o víamos claro ese tipo de concerto para nós, sabes? Era como ir contra a natura, e dixemos, claro, mellor eso, dedicarnos a gravar e facer novos temas. Sí, porque despois tamén hai que tamén é un pouco non sei como dicilo sin dicir unha putada, vaya, pero é unha putada ter un traballo como era no co ciclo da Serpe, pasoulle a moitas bandas, non? O tempo, o diñeiro, a ilusión que lle pos a un disco e de repente, claro, vos aínda puidestes xiralo, non? Aquel verán, pero é un traballo que tiña máis percorrido, non? Murdo, que quedou así un pouco, como sí, foi a cousa? quedou aí a cousa, pero de algunha maneira os traballos xúntanse, non? Ajá. Entón, no escenario, pois, obviamente tocamos, temos ese disco como moi reciente, claro, e este EP novo que é o que fai é unir os traballos e que fluyan no concerto que facemos. Tanto no ciclo da Serpe como ahora nestes traballos novos estades tendo tamén bastantes colaboracións con xente, digamos que nova en colaboración con vos, non? Por exemplo, hubo moi guapo no ciclo da Serpe a colaboración co tipo da puta PP, non? Naquel disco. Ahora co hermano L, agora coa xente de, bueno, de Boyanka, non? Toda esta xente nova do que está saindo da música do país. Que tal, primeiro, que tal co hermano L? Como foi? Como chegades a él e de onde xorde a colaboración esa daquel disco? Pois moi ben, o hermano sí. L é un tipo cojonudo, xurdiu porque el viñera varias veces a Ordes, a incluso o festival que fan estes dous jichos, o Desordes Creativas. Ajá. Nada, xurdiu de maneira natural. Creo que lle dixeras ti, plan, va, temos un tema aí sí, que molaba mazo facer contigo, el é de ascendencia galega, que nós non o sabíamos, os pais eran de Ourense ou a nai ou algo así. De Vigo ou arredores. Pero sí, xa faláramos anos antes de facer algo e tal, porque xa tiñamos contacto con ca OPP e sobre todo sí. con Alolo, co hermano, desde facía anos antes. De feito, íbamos facer o sea, faláramos de facer colabo no meu disco, Ajá. en solitario e tal, e ao final eso quedara en stand-by por cousas de timings e tal, e ao final, como estábamos co ciclo da Serpe, el veu a Ordes a tocar, e aí aproveitamos para facer a colabo e tal. E se marcou aí unhas barras, lle soltamos aí a de tío, xa que porque el entende perfectamente galego Sí, e o fala, bueno, aí así, bueno, sabes, pero bueno, os seus pais son galegos, entón soltámoslle aí a onda a ver si colaba e se trouxo 16 barras guapísimas, tío, sin falta de ningunha axuda, sabes? Foi pa nós casi nos cae a lagrimilla. Sí, a verdad que foi o que di Marcos, o sea, el galego sin dicirlle nada, nin acento, nin, sabes, o sea, non hubo, non tuveron que facer como Bardem cando fixo a película de Sí, ir a clases, sabes, non? De, ir a claro, clase, no, é que era algo que sorprendía aparte facer rap, sabes, que non é tra, toma. E despois o licor café tamén creo que lle gustou tamén moito, axudou, non? Atraeulle moito da nosa terra, entre outras cousas, claro. E despois agora neste último traballo as colaboracións con bandas do país máis novas que tiran non tanto, bueno, sí, polo rap, bueno, estes novos estilos vinculados ao rap, que como xorde a colaboración con esta xente nova? Que me conta? Jamas, ti, Mou, non sei, Mou. Conto eu mismo. Bueno, primeiro que nos flipan o que fan, fomos a por eles. Claro. Quero dicir, con Boyanka xa tiñamos algo de contacto, tiñamos bastante contacto, que xa tiñamos en mente facer algo. Pero con Jaipao, por exemplo, claro, fomos, queremos facer algo contigo. Claro. Sabes que tamén tiñamos algún contacto de vir ao Desordes, tal e cual, e bueno, sempre houbo un contacto previo, pero invitámoslo a vir porque había que facelo. Como levades ese rol ahora de como de veterás, sabes o que hai reticencia? A ver, conta, como mirades o tema? Que va, son eles din que somos Non vos chaman vellos, entón, como é, non? Algo vos dirán, non vos tiran ningunha destas. Diante, no. Old school. Eles din que son os nosos sobriños, tío. Ah, ben, ben. Que, bueno, eso... Ves, sabe. Que va, moi bo rollo con Boyanka, guai, tío. Fixemos un crossover, primeiro OG pa nós, sí. digamos, pa Dios que te criou feat Boyanka, e despois ao revés, po seu disco, o ácido úrico. Claro. Que pecha o que se plantexa no primeiro vídeo e quedou guai. Sí, por aí iba a tirarvos eu precisamente, non? Porque aparte da coloración dos temas do tema musical, hai un rollo con uns vídeos, hai unha historia, isto como xorde, que como porque ahora todas as bandas tiran moitísimo polo audiovisual, quero dicir, xa non se sacan, é raro sacar un EP igual sí, pero xa é raro sacar un disco longo, a xente xa vai sacando temas con apoio de vídeo e tal. No caso destes traballos, como xorde o tema audiovisual? Pois, bueno, últimamente sempre intentamos facer vídeos así aos temas que vamos sacando, non a todos porque pois é moi difícil, pero bueno, co de Boyanka, por exemplo, xurdiu, eso preparámoslo en pandemia, e fixemos aí unhas videoconference aí de brainstorming e tal, e sacamos aí ideas. Aí co Xaime. Sí, primeiro nós sacamos así esa idea un pouco de pique, de a ver quen é máis oulle e tal, no? E plantexámosllo a Xaime Miranda, que é o director co que soemos traballar, e xa el doulle unha forma tal, e bueno, foi así. E como tiñamos as dúas cancións, decidimos Sí, facer un doble combo e tal, e que sea unha continuación da outra. E despois hai un punto porque nos vídeos aparte son vídeos moi traballados e actuados, o saídes vos, sodes vos os parte dos actores, hai máis xente tamén en Boyanka, e aí hai un traballo, quero dicir, descubres, aí hai canteira de actoral, non? Quero dicir, o vídeo que máis sorprende precisamente é esa a vosa actuación, non? Facendo o rollo que, bueno, queda eso que foi moito chollo do Xaime, como foi? Bueno, a ver, Xaime, obviamente, un director de videoclips do máis potente que hai en Europa ou no mundo, por decirlo así, sabes? Xa non vamos a falar de Galicia solo. E entón, a nivel actoral, pois, joba, nós somos artistas, creo que todo terreno, sabes? Non eles rapean, eu son DJ, tamén son actor profesional. Claro, pintamos, eso nótase, creo que vamos, nótase. vai todo un pouco ligado, non? Que estamos afeitos a estar encima do escenario, levamos moitos anos curtidos e tampouco nos van caer os anéis por ponernos dentro dunha cámara, non? O sea, foi natural, o sea, foi natural, foi natural e xa estamos, sabes? Estamos rapeando e, bueno, de alguna maneira, sabes, tampouco é que fagamos o Sí, pero ese aire duro, no, ese rollo que tal, cada tamén cadra, no, co de rapear. Sí, non sei, no, a cosa que por unha parte é Xaime que é un crack que sí, non sabe, no, xa o fai pa que claro, non sabe dirixir, xa, claro, moi natural. Sábete dirixir moi ben. E por outra parte sí, que claro. tamén nos sentimos cómodos en esa tesitura e o pasamos guai, sabes? O sea, non sei, é un pouco proba error. Unha mesa chea de marisco, tamén, cerveza, coñá, viño, bebidas, estamos na salsa. Leva iso, non? Claro, estamos. Quen inventou este ritual sagrado deixo o listón moi alto. Plantar un lume, beber como vos avós, evocar as boas colleitas rodeados dos colegas. Remata a espera, agora dá comezo frente á terra teño o lume. Os ollos, malos rollos, hoxe aquí non preciso. Brindemos pola lúa que suspira ao redor da nosa pirámide máxica que estamos que transpira. Sigue escoitando son da leña crepitando, o vento avivando lume a nosos brebaxes varios. Quentes os ánimos, comezamos cas cantigas. Se non son populares, haberá que soltarlle unha rima. Tranquilón, porque aínda queda moito tempo. Se chove que sexa por dentro, por fóra mellor secos. Déixate estar, seguiremos con isto ata que se apaga o lume de aquí. Non marcha nin Cristo. Arde, pasa el lume, paso as estrelas, home, esta non hai noite tan bela. Vai, canta, son sete veces al mes, esquecerte das penas. Arde, pasa el lume, paso as estrelas, home, esta non hai noite tan bela. Vai, canta, son sete veces al mes, esquecerte das penas. Bueno, estamos aquí, vamos mirar a Dios que te Criu ao vivo hoxe e esperamos que vai haber máis concertos, non, neste ano, neste verán 22, volvedes á normalidade como toda a xente, Vamos tal. ter varios concertos e algún deles moi interesantes, sobre todo, bueno, para min vai ser un orgullo tocar na Coruña con Emir Kusturica, porque non sabía eu ese, sí. é un puntazo ese festival que nos invitaron para ir tocar e entre moitos, non? O sea, outros moitos, pero este o digo con amor porque é como, non sei, son medio fan del, non? Xa, sí, normal. A ver se o deixan vir, porque andan aí Ah, non? claro, porque como non é moi amigo dos ucraínos, igual non o deixan pasar, A ver non? que pasa. En fin. Está así, viva a democracia. Sí. Bueno, non sei se queres engadir algo máis vos, se non, dixemos aí, queredes contar algo, se non, despedímonos. Eso, que os bolos que quedan, que miren aí Polas nas redes, redes, tal, guste, claro. hai uns cuantos bolos de aquí a setembro, e nos vemos aí. Moi ben. No Terra Brava tocamos no como é o Bravo Fest. No. O Festiletras, Que aí vai haber unhas sorpresas aí interesantes. Sí. Ah, vale, sí, vale. Sí, Bueno, pero a xente que busque polas redes, non? Que vaya mirando porque, claro. Vamos, a idea é que Dios que te volve aos escenarios, volve aos escenarios, pero con moitas ganas, vamos, a dar tralla dura, o sea, que non vos queda pa duda. <laughs> Moi ben, pois nada, máis nada, un saudiño e deixámosvos. Chao, chao. Veña! Denominación de orixe como a fariña do palín. Chegamos big big, como a patróns, facendo low rider en chimpíns, matando pelegrins con chacos e calcetins. Original galaicos, como movendo os marcos, toleando na feira, niso nunca fomos mancos. Si que non se sabe se subimos ou baixamos, perfecto, como nos gusta facer os paros. Son máis galego que un polvo nunha palleira, que un polvo a peira sobre un prato de madeira, que unha bañeira nunha leira de bebedoiro, que termo viña primeiro e logo se feira. Son tan galego que se subo, subo pa arriba. Se non hai fallo, baixo, baixo, máis alto dun racho. A cooperativa OG non ten despacho, temos sede, sede de beber nalgún furacho. OG Pontevedra, original galego. Son OG original galego. Máximo exponente como bocadillo de risós. OG como Alvariño, o Godello, o Ribeiro, pura sangre da filloa, son puro can de palleiro. Original sen data de caducidade, dalle refri Sebastián, largalle beat sen piedade. Os rimamos inda que ninguén escoite, os vagalumes brillamos na noite. Costumes como facer dun galpón un casoplón en ben menos do que tarda en cantar un galo. So pura sorte, estás equivocado. Se a brúxula sinala o norte será por algo. Original galego. Como di? Son OG original galego. OG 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 Son OG Seguimos en Pontevedra, pero imos á beira do río. Alí Leti estivo a falar con Grande Amore. Podes pensar que son raro, podes te encher de rir, podes botar media vida rajando, pero hai algo que che gusta de min, sabes que sí. Sabes que sí. Podes dicir que dou asco. Xentiña, estamos con Nuno, máis coñecido como Grande Amore, supoño que xa o coñecedes, porque agora mesmo están moitos cartaces do país. Así para comezar, a xente ponche moitas etiquetas, non? Que fas rock, con punk, con tecno dos 80, que si industrial. Ti que fas para ti? Como sentes? Claro, eu pa min intento facer a música que me gusta, logo o resultado xa, bueno, depende da xente que o juzgue ou tal. Home, a min co que máis me identifico é mellor coa parte así máis punk, claro. Pasa que queda máis elegante dicir o de industrial e tal, pero bueno, aí cada un que lle dé o nome que queira, pero bueno, sí, en rollo punk, joa, en rollo punk. Vale, vexo que levas unha estética, por isto que comentaba, aínda inspirado nos 80, incluso a estética no deseño gráfico, no videoclip que tes e todo, é moi destes anos, non? Non sei exactamente cantos anos tes, pero igual nos 80 nin naceras. Entón, como colles, se che dá por coller toda esta estética e levala a túa música? Pois boa pregunta, boa pregunta. A verdade é que, claro, eu eso, nos 80 non era ningún proxecto de ser humano aínda, o sea, miña irmá era pequena, miña irmá maior era pequena nos 80. Nada, a ver, a min a verdade é que por, non sei por qué, por algún tipo de afinidade persoal, eu creo que é a época musical que a min máis me chama, logo. Non só a parte musical, senón, como diste ti, tamén a parte estética eu vexo cartaces ou portadas. É que o cartaz da túa xira a mí me recorda máis a unha peli. Sí, claro, que... Claro, que a min todo ese rollo de, pois eso, das pelis de Carpenter ou portadas de discos de Judas Priest ou de Motorhead ou cousas así, a min alucíname, porque é a música que empecé a escoitar de pequeno por discos que tiña, pois, que me viñan ou de meus tíos ou de meus pais, tal. Entón, claro, como é a música ca que empecé a ter contacto do mundo da música, supoño que é a que máis me chega aínda a día de hoxe. Sí, no, claro, é curioso porque non, claro, non cheguei a vivir iso, nin ningún tipo de contacto directo, pero eu creo que estéticamente é a época, xa te digo, tanto a nivel musical como a nivel de imaxe, é a época que a min máis me chama, vamos, sí. Bueno, tamén se nota algo na túa música a época, non? Entonces, bueno, tanto ti como outros artistas que estades agora moi de moda, estades facendo unha chea de colaboracións, o sea, está como moi de moda, non? Con quen queres facer unha que aínda non fixeras? A ver si nos ve. Boa pregunta. Bueno, a verdade é que xa fai moito que non fai algún, desde... Ou tamén, se estás argallando algunha, cóntanos. No, pois a verdade é que dende o ano pasado que saquei o EP con Mundo Prestigio, que eu creo que foi a última, sí, foi a última colaboración que tal, non saíu ningunha. Home, eu por ver o contraste entre unha persona de bon facer e unha así máis diabólica como a min, home, unha colaboración con Sés estaría moi ben, por exemplo. Sería un choque de estilos, un choque de estilos curioso, pero eu creo que, bueno, estaría divertido, joa. Bueno, pois aí queda a cousa, por si o ves. Bueno, o disco aínda o quitacho o ano pasado, igual aínda moi noviño, entonces este ano igual aínda vas a dar a coñecer o disco, supoño que non estarás pensando xa en outras cousas novas. Sí, claro que de feito, claro, tamén como é o contraste. Pa min xa está queimadísimo, digo, me cago en tal, canto fai xa que saquei o disco, porque aparte, claro, como o ano pasado xa houbo como ocasión de presentalo, pero como a medias, porque había concertos, pero eran medio raros, eran en sitios como extraños pa un aforo moi reducido, entón claro, tiña a sensación aí a medio camiño entre, vale, xa fixen como xira de presentación, pero realmente estou facendo este ano, porque cando estaba vendo festis, o surfing é un bon exemplo, non? Os festis están volvendo xusto este ano. Entón xa estou desexando sacar cosas novas, xa teño aí algo feito, a ver cando vai saindo, porque estou como, teño unha sensación rara, como pa min o disco xa é super vello, a ver, ten un ano, home, non é tan vello, pero como, ai, como que xa o presenté. sentei, pero ao mesmo tempo non, pero ao mesmo tempo está sendo hora, entón é como unha A ver, supoño que será diferente o punto de vista do artista que está sempre cantando as mismas cancións que do público que igual ves unha vez ou dúas, tampouco, Sí, por iso tampouco. Tal cual, tal cual. Aparte ahora eu sou moi vítima de eso, que ahora hai moita, non sei como dicirlo, ansiedade digital de, buf, como todo o mundo está sacando cousas constantemente, todos os meses, casi. Claro, ahora parece que un disco que ten o meu ten un ano e un mes. Xa parece que iso é un, sabes, un disco dos Beatles que ten 50 e pico, sabes? Entón, Bueno, pensa que hai xente que quitou xusto o disco no 2019 e aínda o están presentando agora. Claro, sí, no, dentro diso, a verdad que eu sei de xente que sacou disco xusto a semana antes do confinamento, que eso sí que é a peor sorte da historia, sí. A ver, no, nese sentido, ben, a verdade é que ben. Pero eu tamén, como son así logo inquieto e tal, pois sí que xa estou desexando sacar aí cousas novas. Lin aí pola rede que non levache moi ben o tema este durante o COVID dos concertos con mascarilla e sentado. Por qué? Contanos un pouco. Claro, home, eu non sei, eu supoño que o Orfeón Donostiarra ou xente así, home, adáptase máis ben adáptase con máis soltura logo a un rexistro aí de xente separada, sentada, tal. Claro, algo como o meu, que é moitísimo máis, non sei, moito máis acelerado, todo moito máis duro, por dicirlo de algunha forma. Claro, tú ves a xente sentada, separada así, con mascarilla e digo, buf, non lle está gustando nada a naide. Moitos cantamos debaixo das mascarillas nos concertos. Moita xente dicíamo, de, no, pois eu estaba, claro, eu todo animado que podía estar, estaba, porque estaba cantando debaixo da mascarilla, estaba tal. Pero claro, pa min, desde arriba, que eu xa son tendente tamén ao pesimismo, digo, nada, isto está todo o mundo pensando que isto é terrible, estánse querendo ir, pero por educación non se van, están así. Pero, bueno, por sorte xa pasou, espero que non volva a poder ser, xa, eu, home, eu personalmente, claro, os concertos de pé, pf, a min é, claro, é moito, é o meu terreo ao final, claro, sí. Bueno, desexamos que agora disfrutes máis como esta segunda parte de presentación do disco. Está sendo moi guai, está sendo moi guai. Bueno, ti te esperabas igual ter o boom que estás tendo, porque estás en un montón de cartaces. Eu, home, é verdad, xa che digo, tamén porque son moi cenizo e os meus colegas rínse moito deso, eu non, eu, jolín, home, eu sí que é certo que cando fas algo, home, unha mínima confianza no que fas tela que ter, porque senón xa non chegas a sacalo nunca. Pero aínda dá a impresión de que digo, esto, a xente vai dicir, esto que bizarrada é, tal. No, a verdade é que, jolín, moi boa acollida ata agora non vamos, ningunha pega, e a xente está reaccionando moi ben, sobre todo aos concertos, que ao final é onde máis cómodo me sinto, onde máis afeito estou a moverme, e, jo, va, a verdade que non, eu, o sea, eu non contaba con que fora ir tan ben, pero vamos, a top, o sea, ojalá siga así, va. Bueno, pois non sei se nos queres contar algo máis, se non, aínda que sexa, coméntalle a xente onde pode ver as túas datas. Vale, pois sí, as miñas datas, que tamén teño que miralas eu, porque penso son un desastre. Dillo o sitio onde pode Claro, miralas. Confúndome terriblemente na páxina de Ernie Records, que a veces hasta digo mal a páxina, que eso xa é o ultimátum de na claro, é que Rocío, que nos leva ás redes, flipa na páxina ou no Instagram de Ernie hai enlace á páxina que eu non sei exactamente como se chama, creo que é ernierecords.com, e aí salen todas as datas moi ben detalladas, moito mellor do que as sei eu, verdad? Pois nada, se non nos conta nada máis, Nuno, quedades cun un anaquiño do concerto. No, que gracias por todo, vamos, que amor. Amor de parte de Grande Amore. Vémonos. Igual. Canto tempo pasa deste? Non llo digo a naide, todo é tan raro, bótote de menos. Oi, e ti que tal? A veces estou moi ben, a veces sigo igual. Quérolle falar, pero non así, nós estamos pa algo máis. Vai ser mellor vernos dentro dunhos anos, que pase algún tempo, que esteamos máis calmados. Foi moi divertido, non cambiaría nada, pero nada é pa sempre, agora xa me cansa. E non lle sei dicir que xa non quero ser así. Tanto tempo pasa deste, todo é distinto, fáiseme tan raro, bótote de menos. Vémonos no baño, aínda queres verme? Solo hoxe, solo un cacho, queres verme? Ai, ahora necesito que repitades comigo un rollo. Vémonos no baño, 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 vémonos. Vémonos no baño, vémonos no baño, aínda queres verme? Vémonos no baño, vémonos no baño, vémonos no baño, facemos como sempre, vémonos no baño. Non te rayes, todo está marchando, non vai vernos naide, vémonos no baño. Todo é distinto, fáiseme tan raro, bótote de menos. Ben, despedímonos dende Pontevedra co segundo videoclip de Filloas, o proxecto máis persoal de Iago Galego. O tema chámase Galicia, con el quedades. Até a próxima! Xa mo dixeron no norte. Burgos. Gosto de azulexo nas fachadas e da feira. Como Gayoso no Luar. Son Gayoso, Gayoso. Corre, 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 corre.